Os populares de Vilanova, Vila García, O Grove, Cambados e a Illa mostran o seu apoio ao sector do mexillón. Nun encontro celebrado en Vilanova, ante máis de 200 bateeiros, os candidatos do PP lanzaron unha mensaxe clara. Queremos que se retire el decreto, o como dicen los que ya saben más del tema, creo que es el artículo 13, ¿no? Que es el que habla Mejilla. Queremos que se retire y públicamente, queremos decirlo delante de todos vosotros, y vamos a firmar la carta de apoyo. Os voceiros populares exixen a Rosa Quintana que rectifique e que derrogue o artigo. Exigimos y somos cargos electos del partido que sostiene el gobierno de la Xunta, somos presidentes locales del partido en estos pueblos que viven del mejillón, exigimos la retirada del decreto. Os bateeiros exixían a dimisión da conselleira, aínda que algún dos candidatos dubidou, finalmente non o pediron, mantendo, iso sí, as súas críticas a Quintana. Ya dije bastante, ¿no? No vamos a pedir en este momento la dimisión. Lo que pedimos es que el que esté a cargo de la consellería, y en este momento Rosa, resuelva el problema que se creó. Punto. A esta reunión non foi invitado Telmo Martín. Aínda así, o alcalde de Sanxenxo asegurou que el non iría ao encontro mostrando o seu apoio á consellería e mandando unha mensaxe aos compañeiros críticos. Un, porque non me invitaron. E dous, porque se me invitaran seguramente non iban para esas cousas, porque eu creo que os políticos que estamos ao frente da gestión temos que dar a cara, e cando hai que dicir que non, hai que saber dicir que non, e cando hai que dicir que sí, sempre cando sea polo interés general. A min convencemos que dixo ahora a conselleira, e polo tanto non vou estar nunca do lado de que se perdo votos poño aí para eu, non vou facer jamais, cósteme o que me coste. Telmo Martín refire esas palabras da conselleira que se mantivo na mesma postura, advertindo que o decreto é necesario para garantir o futuro do sector. Sí, bueno, eu entendo a posición de todos os representantes públicos que poidan ter a información dos seus veciños e que viven dun sector determinado e que, polo tanto, defenden unha posición determinada. Tamén pido que todo o mundo entenda que eu son a responsable de velar por o bo desenvolvemento da xestión de todos os recursos que se producen no mar e, polo tanto, teño que pensar non só no presente, sino tamén no futuro de todos os colectivos. A conselleira asegurou que agora mesmo non se van a abrir as zonas de extracción, unha decisión que é contraria á petición do sector e dos candidatos do PP do Salnés. Os bateeiros defenden que a extracción do mexillón, tal e como se facía todo agora, non é prexudicial para o seu futuro, e que a escaseza do produto é algo circunstancial como pasou noutros anos.